24 de febreiro de 1837 nace en Santiago, nunha fea noite de inverno, Rosalía de Castro. A súa mãe, Teresa de Castro, de 33 anos, era señora de casa fidalga, vida a menos. Acabada de nacer, a nena foi levada pola criada de dona Teresa María Francisca Martínez ao actual hostal dos Reis Católicos, para bautizala. Na partida de nacemento, porase que María Rosalía Rita era filla de pais incógnitos. Durante moito tempo díxose que a mãe de Rosalía a abandonara na inclusa, facéndose cargo da nena a familia paterna. Non foi así. A criada da mãe de Rosalía levara a nena a bautizar, pero logo a cativa pasou outra vez a más da súa mãe, que a mandou para Padrón, xa que ali ia ser aleitada por unha ama de cría. Este período de lactancia puido durar ata os 2 anos, ou un pouco máis. En Padrón, mãe e filla viviron xuntas polo menos 6 anos, ata que, se callar os 10, marcharon a Santiago, por cousas descoñecidas. Quen era o pai de Rosalía? Todo apunta a que se trataba dun sacerdote, polo tanto, un home que non puido facerse cargo da nena, provocando isto unha pena inmensa na autora, que queda recollida nos seus versos como unha sombra que a atormenta toda a vida. Nese tempo que estivo en Padrón, naceu en Rosalía un fondo amor pola lingua, pola terra, pola nosa cultura e polo pobo galego, trazos estes que aparecerán en toda a súa obra poética. Pero Rosalía e súa nai acababan marchando para Santiago. Ali entran en contacto con moitos galeguistas, como Aurelio Aguirre ou Pondal. Nesta cidade galega, a moza Rosalía comezou a formarse aprendendo música, francés, incluso se atreveu a opinar de temas actuais, recibindo grandes críticas dos varóns que asistían ao Liceo da Juventud, lugar que tamén frecuentaba. Deberías deixar de opinar e marchar para a tua casa e cuidar da tua familia. As mulleres non nacestes para opinar de política. Chegavos con ser boas esposas e boas nais. E se o facedes ben, por satisfeitas tedes que sentirvos. O máis ilustre que podedes chegar a facer é repasar os calcetís dos vosos maridos. Unha muller con talento é unha verdadeira calamidade. As mulleres somos almas libres, capaces de opinar sobre calquera tema, xa que vivimos na mesma sociedade que vós, e iso fai nos merecentes de opinar, igual que o fai un home. Quizáis ese conservador ambiente santiagués, vetado para a muller, fixo que Rosalía decidise marchar para Madrid, onde ela pensaba topar a liberdade que buscaba e dedicarse á escritura. Foi ali onde coñeceu o seu futuro home, Manuel Murguía, gran galeguista e impulsor da faceta literaria de Rosalía. Na capital española, a nosa poetisa publicara o seu primeiro libro, La hija del mar, seguido logo por outros entre os que destacamos os feitos en galego, Cantares gallegos e Follas novas. Mas nunca se deixou levar polas adversidades, porque Rosalía non era unha muller nin feble nin choroa, como sempre se nos dixo. Moi ao contrario, soubo mantener a súa loita a favor dos desfavorecidos e, sobre todo, da muller, ata o final da súa vida, ocasionándolle iso grandes críticas. Ai, querida miña, non deixes que as críticas desta sociedade te afecten. Escribe sin cesar, para que o mundo vexa que a fortaleza dunha muller é capaz de mudar o mundo. Ai, Manoliño, é tan difícil ser muller. En todos os sitios me miran desguello, murmuran de min, falan as miñas costas. Noto os seus coitelos descarnando a miña alma. Non podes imaginar canta dor sinto. E ti sempre tan lonxe de min, por esas terras ás que nada lle debo, e burlanse da nosa terra, a máis bonita de España, que pouco ou nada ten que lle agradecer. Amiga miña, ti non sabes o que é ser escritora, que continuo tormento. Na rúa sinálante constantemente e non para ben, e en todas partes murmuran de ti. Se vas tertulia e falas de algo do que sabes, se te expresas sequera nunha linguaxe algo correcta, chámante bacharel, din que te escoitas a ti mesma, que o queres saber todo. Se gardas unha prudente reserva, que fatua que orgullosa, desdeñaste de falar como non sexa con literatos. Se te fas modesta, é por non entrar en vas disputas. Deixas pasar inadvertidas cuestións con que te provocan. Onde está o teu talento? Nin sequera sabes entreter a xente cunha amena conversa. Se te agrada a sociedade, pretendes lucirte, queres que se fale de ti, se vives apartada do trato da xente e que te fasa interesante. Estás louca. As mulleres poñen de relevo ata o máis agochado dos teus defectos. Non deixan pasar nunca a ocasión de dicirche que as mulleres deben deixar a pluma e repasar os calcetíns dos seus maridos, se o teñen, e se non, aínda que sexan os do criado. O teu marido é o que escribe e ti a que asinas. Polo que a min respecta, dice moi correntemente que o meu marido traballa sin cesar para facerme inmortal. Verso, prosa, bo ou malo, todo é seu.
Como se mostran nestas palabras, a súa vida de muller escritora non foi nada fácil, e tampouco a existencia que lle tocou vivir. Unha paternidade ausente, nai de varios fillos, ausencias prolongadas do seu marido por razóns laborais, a morte repentina da súa nai ou unha saúde frágil e enfermiza. É comprensible que os seus versos rezumen tanta angustia e dor. Paz, paz deseada. Para min, onde está? Quizais nin de tela. Na tiven xamais. Sosego, descanso. Onde hei de atopar? Nos mals que me matan, na dor que me dan. Paz, paz, ti és mentira. Para min non hai. Aquela risa sin fin, aquel brincar sin dolor, aquela louca alegría. Por que acabou? Aqueles doces cantares, aquelas falas de amor, aquelas noites serenas. Por que non son? Que pasa ao redor de min? Que me pasa que eu non sei? Teño medo dunha cousa, que vive e que non se ve. Teño medo a desgraza traidora, que ven e que nunca se sabe onde ven. Cada noite, eu chorando, pensaba que esta noite tan grande non fora, que durase e durase entre tanto, que a noite das penas me envolve loitosa. Seguro que a ese sufrimento debemos versos tan profundos como os que acabamos de oír. Mostra dun espírito en loita, que entregará o seu derradeiro alento de morte o 15 de xullo de 1885 a causa dun doloroso cancro. Agardamos que vos achegásemos a singular alma desta insigne poetisa, piar da nosa cultura e cuxos versos imperecedoiros conectan coa esencia máis profunda do ser humano.